Bueno, cando chegue, en todo caso, que se incorpore. Moi bo día a todos. Damos comenzo á sesión ordinaria do Pleno da Corporación. Este pleno tiña que ser celebrado o 31 de decembro, pero, bueno, por motivos de operatividade, o trasladamos para hoxe en horario de mañá. Excusar a Pablo Salgueiro, do Grupo Socialista, por motivos laborais. A orde do día ten 8 puntos. O primeiro é dación de contas das resolucións da Alcaldía da Resolución 1487/2025 do 21 do 11 de 2025, a Resolución 1662/2025 do 22 de decembro de 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG? Simplemente comentar que sí que me chamou a atención nas resolucións que, por exemplo, nas subvencións nominativas en algunhas pon a cantidade e en outras non. Por qué? Pois o descoñezco. Falarei cos técnicos e preguntarei por qué, pero non sei, bueno, a lo mellor algún erro de algún tipo. Alguna cuestión máis? PSOE? A mesma. Bueno, pois a contestación é a mesma. Vale. Pasamos ao seguinte punto, dación de conta do persoal eventual. Como sabedes, a lei nos confire a opción de ter dos persoas como eventuais e está tal cual a efectos da lei. PSCT, BNG, PSOE, vale. Pasamos ao seguinte punto, dación de conta do informe de morosidade e PMP segundo trimestre 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE. Pasamos ao seguinte punto, punto número 4, dación de conta de informe de morosidade de PMP, tercer trimestre 2025. Alguna cuestión? PSCT, BNG, PSOE. Vale. Pasamos ao seguinte punto, toma de posesión da concelleira do BNG, dona María Almudena Taboada Castro. Ocupe o lugar, por favor. E agora lle dou paso á secretaria do Concello. Hola, bo día. Efectivamente, con data de 10 de decembro de 2025, remitiuse pola Xunta Electoral de Zona Credencial de dona Almudena Taboada Castro, que fixo a presentación na Secretaría Municipal das declaracións do Rexistro de Intereses, tanto de actividades e incompatibilidades como de bens e dereitos patrimoniais, polo tanto, danse os requisitos para a súa toma de posesión. Bueno, pois, benvida á Corporación. Ahora tes que facer xuramento ou promesa, por favor. Sí, prometo por imperativo legal e comprométome a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Teo e do pobo galego. Moi ben, pois... Perdón. Almudena, temos que, máis alá dos engadidos, sempre que non contradigan o contido, temos que ler a declaración correcta, si prometo ou si xuro o que. Ti fai os engadidos que consideres sempre que non contradigan a fórmula, pero ti non procedestes a lectura da fórmula. O que xuramos e prometemos é o que temos aí. Cumprir as miñas obrigas co cargo, máis alá. Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Teo con lealdade ao Rei e cargar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. E comprométome a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Teo e do pobo galego. Vale, pois tomamos coñecemento e benvida, como dicía a Corporación. Vale. Aínda que o público non pode intervir, neste caso facemos unha excepción. Non os vou a desaloxar, claro. Punto número 6. Aprobación do Postplus adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios do exercicio 2026. Cerqueiro, por favor. Sí, bo día a todos. Almudena, benvida á Corporación. Simplemente, nada, o de todos os anos, como ben corresponde ao Concello de Teo, pois a Diputación da Coruña nos dá certos cartos para poder invertir en gasto social. A alcaldesa máis este concelleiro deciden meter o 100% no SAF para intentar que non haxa tanto golpe económico de cara ás arcas municipais. Si quixera destacar
que o SAF está pagado, está coberto económicamente o 56% pola Xunta de Galicia. O Goberno Central non pon nada e a Diputación directamente tampouco. Insisto que é unha decisión da alcaldesa este concejal meter o 100% dos cartos do posto social no SAF. Entón, quería destacar eso, que nadie fai ningún esforzo económico salvo a Xunta de Galicia e, por suposto, este Concello, vale, por culpa para invertir nos maiores deste Concello. Gracias. PSCT, por favor. Bueno, entendo que continuamos un pouco co que xa se leva facendo outros anos. O ano pasado foi exactamente igual. En principio, non. Se me permite, o ano pasado houve un investimento en equipos informáticos e despois todo o que quedou de sobra, por dicirlo así, foi cando se invertiu todo no SAF, efectivamente. E fai 2 anos foi cando se comprou o vehículo, porque quero recordar que había un vehículo que se pagaba casi 400 euros o mes por un coche que fai 400 km, 300 km o mes, non? Entón foi cando se decidiu comprar o vehículo de titular de municipal e deixar o rente en un lado. Vale, perfecto, pois entón mellor aínda se vai todo para o SAF. Nos imos votar a favor. BNG, por favor. Bueno, a nos, o primeiro, decir unha obviedade, non? Pois, evidentemente, as competencias son as competencias, señor concelleiro, usted debería sabelas. A Xunta, como é tan buena, financia con 56% o SAF, é súa competencia exclusiva. O Concello que fai é un esforzo para axudar a esa xente e asumimos esa cantidad. Entón, o que non entendo é que vostede faga un exercicio de trilerismo dicindo mentiras, pero vale. Con respecto a aportar a cantidade do POSPLUS para esta partida, non temos nada en contra, pero volvemos a decir o mismo, nin son as nosas contas, nin se nos pregunta absolutamente nada, polo tanto, ímonos a abster. PSOE, por favor. Bos días. Nos estamos de acordo todo o que sea apoiar os gastos sociais, que é un gasto importantísimo que teñen todos os concellos. Nos parece correcto, xa sei que se ven facendo noutros anos e imos a votar a favor. O que sí quería facer a apreciación, me gustaría saber si cale a cantidade que aporta a Xunta, si realmente aporta ese 56% ou según a prensa a Xunta non está aportando todo o que debería aportar. E independientemente de que esteamos de acordo con que se achegue este 100% ao SAF, nos gustaría saber cal é a cantidade, se coincide o que aportou a Xunta con ese 56% que lle corresponde. Bueno, pois, concelleiro de área, por favor. Respondo tanto ao Partido Socialista como ao BNG. Señora BNG, aquí o único trilero é usted. Teña cuidado cando me chama mentiroso, porque eu teño os datos aquí oficiales, vale? Así que cuidado cando este me di a min que eu son un mentiroso, son un trilero, porque non, vale? Entón, como os datos están aquí, son oficiales, perdón, a Xunta de Galicia pon 715.644 euros de 1.122.043,56 céntimos. Ese é o 56%. Son datos que usted debería señora de portavoz del Partido Socialista, son datos que usted debería tener en su correo electrónico, pero ya ha quedado demostrado aquí varias veces que usted y su correo pues que no están muy compaginados, ¿no? Muchas gracias. PSCT, por favor. ¿Alguna cuestión? Non, vou a facer agora unhas contas que dixo o Cerqueiro, non me dá tempo a facelas tan rápido, non, agora non. BNG, por favor. Bueno, a min chamame a atención de que diga que o que minto son eu e que me vai dar datos cando realmente non falou de competencias, falou de cifras. Eu estaba falando de competencias, señor. PSOE, por favor. 715.000, polo que di, é o que lle corresponde á Xunta, pero ingresou a Xunta eses cartos. Iso é o que preguntaba. O que lle corresponde, por suposto, como di o compañeiro do BNG, ten competencia, ten o que poñer, pero non sei se os ingresou. A ver, aquí unha cosa está clara, o que é medible non é opinable, e si é o 56%, é o 56%. O que estaría ben é que o Goberno Central ingresara tamén o outro 50%, eso é o que falta, e creo que neso podemos estar todos de acordo. Efectivamente, despois, con respecto ao portavoz do BNG, falaches de cifras, sí, efectivamente, pero tamén insultaches ao concelleiro, chamándolle trileiro e mentiroso. O sea que, claro, cando recibes unha contestación, pues, evidentemente, o que está disposto a dar, ten que estar disposto a decidir, a recibir. Cerqueiro, por favor. No, nada máis, simplemente que me fai gracia que Maite Argiva e diga se a Xunta de Galicia ingresou os cartos. Hombre, por Dios, falamos da Xunta de Galicia,
Hombre, por favor, aquí hay una seriedad, no cuando fue el bipartito. Señores, aquí hay una seriedad. Y, por supuesto, los técnicos de la Xunta de Galicia pagan, los conselleiros y, por supuesto, el presidente. Faltaría más. Si no, no se preocupe que hay una alcaldesa que sí que defenderá por encima de todo el ayuntamiento, como siempre demuestra. Bueno, procedemos a votación. ¿Votos a favor? 9, 11. 13 votos a favor, votos en contra, abstencións, 3 abstencións. Por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto, o 7, mocións. Hai alguna moción de urxencia? Parece que non. Pasamos ao seguinte punto, 8, rogos e preguntas. PSCT, por favor. Sí, teño dúas cuestións. A primeira é un tema sobre o estado daquele espazo, que non sei como definilo, porque conflúen como varios espazos que hai en frente de Correos, ou que comeza fronte a Correos, que continúa naquela propiedade que eu entendo que é privada e que baixa xa por aquel aparcadoiro que foi nomeado municipal, pero que tamén sigue sendo unha propiedade privada. Aquelo todo está nun estado lamentable. Eu entendo que aí pois que hai que facer algo. Igual que se interviu no seu momento naquele aparcadoiro que, repito, xa está dito en pleno, foi propiedade privada e se fixo sin ningún tipo de acordo asinado, eu creo que agora hai que continuar e hai que arranxalo, porque aquelo está moi costo, botouse ali unha zahorra que eso coa chuvia pois xa leva, non sei, ano e medio ou 2 anos, pois aquelo lavouse e está mal, o sea que realmente está perigoso para os coches e eu inclúo toda aquela zona diante de Correos, o sea que aquelo está foise deteriorando un montón. Bueno, cho clarexo eu agora mesmo. Dicirche que se interveu, igual que se intervino aquí cesións que tiña desde palabra, igual que esa, que non hai ningún tipo de problema, mentras non supoña un coste. Aí o que se votou foi zahorra, non zahorra, terra e aplanouse, co desmonte da estrada, xa cho dixe no seu momento, e hai que diferenciar dous cousas. Donde temos o acordo é na parte, digamos, segunda. A entrada de Correos mesmo non é nosa, é do edificio e non está no acordo. É do edificio que onde está Correos. Por lo tanto, aí non vamos a actuar nunca porque non nos corresponde. En calquera caso, actuaríamos na que estamos a punto de pechar, xa estamos esperando que nestas datas veña o propietario porque decidimos facer unha cesión por escrito para poder actuar. En esa segunda parte, insisto, na primeira non vamos a actuar porque non entra dentro desa cesión. Claro, o que pasa que ti para usar ese aparcadoiro municipal é verdade que ten unha entrada, pero ninguén usa de entrada, usámola de saída, porque é moi complicado usar eso, o sea, prácticamente inviable usar eso de entrada. Entón, tiras entrada a un aparcadoiro municipal por un espazo privado de uso público, como 500.000 cousas que hai aquí. Claro, entón, ti entenderás que aquí en toda España, claro. Claro, ti entenderás que o habilitar ese espazo como un espacio público, todo o mundo vai a pasar por ese privado de uso público, como ti dis, co conseguinte deterioro. No, como digo eu, non, como di a norma. Bueno, pois como di a norma, como di a norma, o que te trato de explicar, o que creo que é bastante evidente, é que se ti habilitas un espazo municipal pasando por un que non tes ti xestión sobre el ou suposta xestión sobre el, ese outro espazo vaise deteriorar, entón, algunha salida haberá que darlle, porque aquelo... Sí, pero a salida é xusto polo outro lado, é de entrada, non de saída. Bueno, pero digo que algunha solución haberá que darlle, porque todos o que usamos ese espazo nos decatamos, da igual se é o anterior ou o público, ese espazo está moi mal, é que está moi mal. Sí, claro, pero teñe que arranxar ou chegar a un acordo o Correos, que ten bastante máis presupuesto que nós, o edificio, evidentemente. Aí non vamos a actuar. Donde vamos a actuar é no noso, no que temos unha cesión de momento verbal e que será agora mismo por escrito. En estas datas, quero decir que vamos a asignar. Alguna cuestión máis?
Sí, bueno, a min eso creo que hai que darlle unha volta porque segue me parecendo un sinxeito. O sea, se ti pos un sitio aquí para acceder, tes que pasar por aquí, estás promovendo que a xente aparque aquí, pero non das unha solución a isto que está fatal, a min personalmente parece un sinxeito. Outra cuestión que tiña é a seguinte. Hai bastantes farolas, bueno, algunhas que non funcionan, pero eso xa sabemos que hai que chamar ao Concello e xa está, eso non é o problema. O que veño a propoñer aquí é que hai bastantes farolas ao longo do Concello que ou medrou a vexetación, que é bastante frecuente, por tanto non alumean, que tamén creo que é difícil facer un censo deso, por tanto o que veño a propoñer é que de esas que están ocultadas pola vexetación, que son moitas, se priorice arranxar, que xa sei que é intervir ou comunicar aos propietarios, porque moitas delas a vexetación está en fincas privadas, aquelas que afectan estritamente as paradas de buses, porque é verdade que agora que van os rapaces moito tempo, o sea, ainda nos quedan uns 3 mesiños así, a escuras, hai algunhas incluso paradas que están as farolas desas paradas tapadas pola vexetación. Entón, eu creo que hai que facer unha especie de reconto, porque non creo que eso se poida facer de outra forma, e tratar de intervir aí, porque primeiro, é un problema de, o sea, un risco para eles, porque a verdad que chaleque, moitos deles non levan para ir coller o bus, chaleque reflectante, e tamén un gasto de cartos, porque estamos pagando por esa farola que de facto non está alumeando, e parece un tema relevante. Bueno, eso que non... xa o vimos facendo, para cortar, xa o vimos facendo, cando nos dan comunicación. Si ti coñeces alguna que está alguna parada concreta ou alguna farola, pídoche que nos lo digas ou que nos lo comuniques incluso antes do pleno, porque eso son cuestións veciñais que é un ben para todos. Entón, si traerlo al pleno está moi ben, pero quero decir, si xa tiñas idea deso e xa sabes de alguna, nos lo comunicas e actuamos. De todas formas, xa se mandan apercibimentos a domicilios privados, porque, bueno, desgraciadamente non todo o mundo entende, bueno, o civismo. Se hai que apelar a él, pois xa sabemos que unos o entenden de unha maneira e outros de outra. Alguna cuestión máis? Que as que eu coñezo persoalmente xa teño chamado o Concello e non teño ningún problema en decilas, pero obviamente, pois seguramente que hai esa mesma casuística, porque conforme vou ao traballo, por exemplo, que vou atravesando varias, digo, ostra, esta pasa igual, ostra, esta pasa igual. Pero claro, eu, o mellor, non vou a facer eu ese censo, o que vos estou pedindo aquí... Non te estamos pedindo que fagas nada, o que te estamos pedindo é que se observas unha cousa que corresponde además á veciñanza, que é un beñestar para todos, o que fagas é como fan os demais, que chames e digas, dis que chamaste, ti tes alguna comunicación? Ah, vale, xa o arranxaron, vale. As veces que chamei xa se arranxou, eso non teño ningún problema con eso. O que estou dicindo é que, bueno, pues entón, quizás nas redes sociais ou nese documento que se manda a casa ou que sexa, hai que pues, pedir á cidadanía que si detecta algunha marquesina ou parada de bus que non este alumeada, porque obviamente eu escoitei queixas a respecto desto. Claro que escoitei queixas, pero ao mellor esa xente non chama. Entendes? Eso é o que estou propoñendo agora. No, aquí chama moita xente, o que pasa é que, bueno, e además insistimos en que tanto neso como nas vandalizaciones, que por favor, se teñen algún dato, nos lo comuniquen. E, bueno, eu personalmente no meu WhatsApp recibo 40.000 cousas dese tipo que as xestionamos, evidentemente. A lo mellor hai que insistir na mensaxe, non digo que non, pero quero decir, está dado por activa e por pasiva. Vale, ok. Alguna cuestión máis? Alberto? Vale. BNG, por favor. A ver, algunhas cousiñas. Isto xa o temos falado en varios plenos, pero témolo que volver a decir porque sigue sendo o mismo problema, que seguimos sin médicos en Cacheiras e sin forma de conseguir citas. Eu non sei se se pode solicitar a Xunta continuamente que nos poña un médico, por favor, porque o problema xa é grave. Sí, pero eu creo que o teno dito aquí. De feito, casi semanalmente falamos con eles por esta cuestión. O conselleiro xa o teño dito, me respostou concretamente con respecto á pediatra que si coñecía a alguén, porque eles están esgotadas o que son as listas de agarda. Non hai especialistas. Sabedes ademais que ese número o determina non a Galicia, sino a toda España o Goberno Central. En principio, ese número sería suficiente, o que pasa é que despois a xente, pois, bueno, enferma, ten fillos, bueno, unha serie de casuísticas que son normais. Eu seguirei, dende logo, insistendo, tanto pola pediatra como polo médico, porque é interés e é beñestar para Teo, evidentemente.
de todos os formos, sí que temos que decir que está ben que se diga que non hai médicos ou que queiran decir, pero a realidade é que a xente sufre que non ten un médico, entón a administración terá que poñerse as pilas de alguna forma. Sí, pero que non podemos facer, Eloi, entendo perfectamente e ademais estou totalmente de acordo, pero que non podemos facer é fabricarlos, porque evidentemente se non hai médicos, se fora tan fácil como poñerse unha bata e ir ali, pois iba eu mesma, evidentemente, pero non é tan fácil. Igual tamén ten que ver cas condicións laborais, pero bueno, sigamos. Despois tamén temos que comentar o deterioro das táboas estas de madeira que hai na pasarela do río Tella, aí na Ramallosa, que están varias afundidas, algunhas xa se lle fixo algún retoque, pero a verdade que están nun estado bastante... Bueno, hai que botarlle un ollo, sobre todo agora en inverno. Sí, esa pasarela é da Xunta de Galicia. Falei esta semana coa directora xeral da ASI para que actuaran. Non é a primeira vez tampouco que o pido, tamén o digo. Tamén co vixiante. Entón, está pechada agora mesmo por cuestións de seguridade, pero van a actuar, entendo, a ver, esta semana é complicada, pero en breve actuarán. Ok, grazas. Despois comentannos que hai unha fuga de auga no Piro, polo menos había a semana pasada, non sei se sigue, a través do asfalto, que se vía burbujear para arriba. Aí cerca, me parece que era cerca da fonte do Piro. Mandaron unha foto, non temos constancia, se nos la pasas mandaron despois. Unha foto e se vía como burbujeaba atrás do asfalto, non sei se sigue ou non, pero mando vos despois. No Piro, me parece que era cerca de onde está a fonte, onde fai o cruce con Cepeda, me parece. Me parece que por aí. De todos modos, mando vos a foto ou enseño xa despois. Sí, por favor. Despois tamén, bueno, nos comentan, e isto é certo que tamén o vimos nós, o deterioro do aparcamento da zona do Colexio dos Tilos, onde está máis ou menos o do pádel. Aí, bueno, hai bastante problema para aparcar, sobre todo en época escolar, que ten moita afluencia, pois os coches acaban dañados, é peligroso que se pode tropezar, a ver se lle podedes botar un ollo a esa parte. Sí, sin problema. Pero que está deteriorado que o asfalto? No interior? Vale. Despois, tamén nos comenta un veciño de Oza, xa o comentamos nós, non me acordo se hai 2 plenos, o repintado dos pasos de peóns da zona da piscina da Ramallosa. A maiores tamén nos comentan, polo que me dixeron tamén volo comentaron ou fixeron un escrito por rexistro, tamén comenta de modificar a ubicación de un par de plazas de aparcamentos para persoas con mobilidade reducida. Pero me estás falando da C841? Non, da zona da Ramallosa, da piscina. Do que sería a zona da urbanización, por así digamos, a Rúa República Argentina. Vale, sí, pero esa non está recepcionada. Igualmente, creo que sí que podemos actuar. Vale. Creo que pedía repintado dos pasos. Os pasos de peóns e acercar un pouco ao que son os edificios públicos, as plazas de aparcamento. Porque como non sabemos se recibistes o escrito, supoño que sí, non sabemos se o mirastes, pois... Eu concretamente non. Vale, e é raro. Pois presentar. Meteu un escrito por rexistro. Bueno, vale. Despois, os veciños da Torre nos volven a comentar que, por exemplo, a pista que vai da Casa Común atrás do Eixo se asfaltou un anaco, non? E isto é curioso porque sí que recordamos que no Vive Teo este do Concello, ou o Teo Día, perdón, salía unha foto cando se asfaltou e salía xusto vostede encima dun paso de peóns. Pois eso, unha vez reasfaltado, o paso de peóns recén pintado, que ademais o solicitáramos nos en varias ocasións, pois se asfaltou por riba dun paso de peóns recén pintado, ou se lle botou pintura, non sei, e o paso de peóns pois non existe. Sería en todo caso repintado. Repoñer o paso de peóns. Sí, por favor. E, bueno, e se se pode... Non, un anaco non, na Torre asfaltamos bastante, actuamos onde era necesario. De feito, é curioso que tengo, é a primeira vez que me pasa, que por rexistro teño agradecementos de... Bueno, aquí desasfaltado, perdón. Aquí solicitannos eso, o repintado outra vez desas líneas e se pode anchear un pouco a pista en canto se poda, porque sí que quedou bastante estreita, polo que me din. En todo caso, quedaría como era. Porque nos estreitar, aquí durante moitos anos o pouco que se asfaltaba se estreitaba, pero todo o contrario, tendemos a anchear cando se pode. Porque moitas veces nos encontramos con terreos privados que a xente non está tampouco por la labor de ceder a súa propiedade, que é entendible, non estou criticando para nada. Aí teño que decir que igual me expresei eu mal, non estaba dicindo que vos achicarades, decimos que nos piden se se pode anchear un pouco, vale? E teño tamén
por exemplo, algo que sí que nos chamou moitísimo a atención, ou polo menos a min, na zona de Osebe, unha zona recién asfaltada, pois está toda afundida. Mira, esa zona concretamente tiña unha problemática que ademais inundaba casas. Esa obra non está recepcionada porque eu mesma, sabedes ademais que vou, non só porque sou a titular de urbanismo, sino porque creo que debe de ser así, vou a visionar todas as obras antes de abonar ninguna. Non está abonada e non só eso, sino que está requerido a empresa para que faga de novo todo o asfaltado, que abran e demais, porque eso, mentras non este correctamente, non se vai a recepcionar e, dende logo, non se vai a abonar. Por lo tanto, somos conscientes desa problemática, pero que, bueno, que neste caso é allea a nós. Nos facemos o que temos que facer. Xa só me falta ir a botar o asfalto, que calquera día non o descarto, pero quero dicir, eu fun a ver persoalmente esa obra e non se vai a abonar. Está toda afundida, ten algún problema máis, aparte deso que se ve así a primeira tal, e teñen que levantar todo o asfalto, fresar, e non só eso, sino que profundizar e baixar o tubo un pouquiño máis. Vale. De todos modos, sí que nos, nesta obra en concreto, porque eu, bueno, quero dicir, que a sufrín, digamos, sí que me chama moita atención, porque teño visto miles de asfaltados, miles non, pero centos igual sí, e sí que me chamou moita atención que esa obra xa desde o inicio iba como a parchóns nun asfaltado novo, entón non sei se a forma, nunca o vira eso, No, pero eso ten que ver coa contrata, evidentemente. Nos o que temos que mirar, sobre todo, é o resultado. Se se axusta ao proxecto e se está en condicións. Esta xa che digo eu que non. Así, xa de entrada. Así que, polo tanto, non che preocupes que non se vai a aboar ni recepcionar hasta que este solucionado. Que pasa? É verdad que a constructora me dixo que estes días era un parón en toda a construcción, non só nesa empresa, e que, por favor, lle esperáramos hasta despois de... Bueno, es que non queda outro tampouco, que esperáramos hasta despois das festas. Vale, graciñas. E xa para ir finalizando, algo que, bueno, lle comentei a Cerqueiro outro día que vin nunha comisión, que sí que nos chama moita atención algo do que adoece o Concello, pois, xusto desde que estades vos gobernando. Facedes moitas obras, xa o sabemos, pero tamén se sinalizan fatal todas estas obras. E eu entendo que tamén estamos pagando por unha sinalización. A min, de feito, outro día me pasou en Beitureira, aquí a 6 da tarde e noite, a iluminación en certas zonas pois prácticamente inexistente, e xusto nunha curva, pois 4 camións, máquinas de asfaltado, sin unha luz, sin absolutamente nada, íbamos 3 coches xuntos, se pudo montar unha boa. Non había ningunha señal en ningún lado de que aí había unha obra, e a verdade é que ten pasado xa varias veces, xa o temos dito varias veces, e nos parece algo peligroso e que temos que vixiar máis. Pois sí, tes toda a razón, de feito, pero bueno, tamén hai que entender, salen las licitacións, efectivamente facemos moitísimas obras, de feito vos estades nas mesas, o sea, que sodes conscientes de que facemos moitas obras, e outras que son directas, que non pasan por licitación. Que pasa? Que unha vez esta concretamente é de unha licitación, como consecuencia de unha licitación en Lampai. Que pasa? Eso é responsabilidade da dirección de obra. Nos, en canto detectamos, como ti moi ben lle dixeste outro día ao concelleiro, a Cerqueiro, chamamos, ben porque nos lo din ou ben porque pasamos por ali e o percibimos, chamamos a dirección de obra. E lle dicimos que, efectivamente, que se poñan a sinalizar. Pero iso é das empresas. Evidentemente, nos nos sentimos responsables, lóxicamente, responsables últimos. E o que facemos é, en cando detectamos algo ou alguén nos avisa, como ti outro día, falamos coa dirección de obra. Vale? Non, o digo porque a lo mellor a xente, o quero, sobre todo, puntualizar moito, a lo mellor a xente pensa que son a cuadrilla do Concello, e non é a cuadrilla do Concello. Intentamos facer as cousas razonablemente ben. Neste caso, sabía de sobra que non era a cuadrilla do Concello, máis que nada porque bueno, ese volume de maquinaria nós non o temos, non? Pero sí que me chama, sobre todo, a atención, que eu entendo que cando se vos dá notificación, pois se actúa e se chama a dirección de obras, pero, por exemplo, en esta obra en concreto, como en outras que ten pasado, son obras que fan bastante rápido, e claro, se non pos a señalización, aí cortaches o tráfico nunha zona que, ademais, para dar a volta, tes que facer kilómetros e kilómetros,
claro, non hai consecuencia ninguna, porque a obra se acabou, non señalizaron, nos pagamos unha señalización que nunca foi efectiva, non sei, a mí pareceme que sí que hai que andar máis encima. A ver, a sinalización como tal, non cho quise dicir antes, pero cho digo agora, non se paga exactamente. O que se paga é a obra, evidentemente. As sinales, ademais, as teñen, vamos a ver, eso non é ningún custo para a empresa, é simplemente, moitas veces, deixadez. Bueno, porque fan as cousas rápidas, como ti moi ben acabas de decir, pero non é a primeira empresa que antes non pasaba, ou casi non había asfaltados, pero que penalizamos por ese motivo, precisamente. Con respecto a eso, solo facer un pequeno inciso, porque sí que eu estou nas mesas de contratación e eu sei que nós non pagamos a señalización directamente como ese concepto, pero tamén sei que en moitas obras, moitas empresas, pois en algúns apartados dicen se vai a subrogar a señalización por 12.000 euros. Pois entendo que esos 12.000 euros os estamos pagando dentro da obra. É simplemente isto, que hai uns cartos que non se están aplicando porque terían que ser. Insisto, deixadez e, en calquera caso, en canto detectamos ou intentamos corrixir. Ahora, que quede ben claro que non é a cuadrilla do Concello, vale? Non lo digo por ti, concretamente, o digo pola xente, a lo mellor, que nos está escoitando, vale? Óscar Almudena, vale. Portavoz do PSOE, por favor. Sí. Dúas cousiñas. Perdón, breve inciso. Óscar, nun pleno me plantexaste a Carballeira de Francos se estaba afectada, declarada ben de interés vícola. Non ten ningún tipo de protección. Habíamos falado e quedei en respostarte, o tiña para o pleno seguinte, pero polo que sexa me despistei. Perdón, Maite. Nada. Dúas cousas. O que comentaba anteriormente Eloi deste veciño de Oza que solicita o pintado do chan dos pasos de peóns e as prazas de vehículos, debeunos chegar a todos, entendo, e eu teño o número de registros, se o queres anotario, 5.702, e o presentou o 16 de decembro no registro do Concello, digo, por agilizar, porque me parecen unhas peticións moi razoables. E unha segunda cousa, simplemente suxerirvos que fagades un repaso das marquesinas escolares, porque hai algunha que lle falta un cristal completo, en tempo de chuvia, pois aso, e agora que os nenos non teñen escola e se pode aproveitar para facer este tipo de arreglos, en concreto en Campos de Mirabel, na parte de arriba, hai unha marquesina, unha das dúas marquesinas, lle falta un cristal. Sí. Lle falta un cristal, mira por se acaso. Perdón, que salvo que estea que o volveran a romper. Sí, aparte novo. E outra, xa fai cuestión de un mes, ou así, que está colocado. E unha segunda, hai varias marquesinas nas que as silvas chegan case ao asento dos rapaces. Entonces, bueno, estaría ben facer un repaso conxunto, xa que os rapaces non teñen escola ahora mismo, e, bueno, facer unha limpeza e arreglo dos deterioros das marquesinas. Tes o sitio de cales son? Claro, pero en donde? Vale. Bueno, non estaría de máis que, aparte de tal, limpieza, silvas e demais, unhas cuantas. Bueno, igualmente está ben o que di e recollemos a suxerencia de ir a mirar, pero as que sabes ti concretamente, ademais de facer esa inspección ou prospección, se yo comentas, pois bueno, vamos avanzando. Non vai a ser porque, bueno, incluso aí se nos pode escapar alguna. Sí, gracias. Alguna cuestión máis, Monse? Bueno, pois damos por rematado o pleno, por finalizado. Moi boas festas a todos. Nada, aquí vamos morrer conxelados.